Hai 100 anos que se inscribiu a Illa da Creba como propiedade dun particular. Francisco Abeijón recolle o feito en a Illa da Creba un baldío comunal, a través do que pretende recuperar a titularidade pública do enclave. A Fundación Galiza Sempre presentou o caderno número 5 da súa colección Ideas Impresas. Nesta ocasión, Francisco Abeijón afonda na Illa da Creba e a súa privatización nunha obra que se titula A Illa da Creba, un baldío comunal. Nós vivimos o proceso de privatización. O sea, a isla non foi sempre privada. Ao contrario, foi sempre pública. Leva privada uns anos. Entón, a xente que non o conoce, cando baixa por San Xusto e ve esa maravilla co Monte Louro a fondo, di, coño, pero iso é unha cousa bonita. Precisamente por eso. Por eso, porque é unha xoia que é nosa, que temos que defendela. É unha pena, é unha injusticia que non sea pública, porque as islas teñen que ser públicas, mas foi sempre. Un dos objetivos que se persegue co caderno é a reivindicación social para que a illa pase a ser de novo de titularidade pública. Esta illa, considerada espazo natural protexido, que debería estar dentro da rede Natura, é hoxe un establecemento turístico de alto standing que se anuncian portais estranxeiros como Creba Private Island a prezos que superan os 1.000 euros diarios. Curiosamente, tanto Costas como a Administración do Estado, que tanto fiscalizan a particulares e asociacións ante actuacións e construccións que non teñen fins especulativos, neste caso, fixeron a vista gorda e permitiron que se convertera nun negocio de hostelería unha illa enteira. Neste 2022 cúmprense 100 anos dende que se inscribiu a Illa da Creba como propiedade privada, algo que o autor e os responsables da Fundación Galicia Sempre queren cambiar. Este traballo, como digo, ten un carácter que vai máis alá do divulgativo. Nos inserímolo nunha estrategia que debe ser global en función dun obxectivo, dun norte que para nós é o fundamental. E é, nin máis nin menos, que a recuperación da Illa da Creba e a súa devolución ao seu único e lexítimo propietario, que é o pobo. A illa non debe ser de ninguén, nin dun empresario especulador, nin de ninguén. Ten que ser do pobo. A través deste traballo, quérese dar a coñecer as batallas judiciais, políticas e sociais que ocorreron ao redor da Illa da Creba.